que a min presentala, quedou claro xa polo exposto aquí pola profesora Cristina que a importancia dos instrumentos e da catalogación dos instrumentos antigos e da recuperación, da restauración, evidentemente forman parte do patrimonio dun país e dun pobo. Si a nivel español xa expuxo que a situación non é moi bollante, pois a nivel galego, que estamos aquí nunha esquina, pois bastante peor. Pero, de todos modos, ten as súas partes positivas, digamos, ou as súas partes que tamén poden extrañar aos alleos. Evidentemente, eu voume referir un pouquiño máis, como se vai a referir o seguinte ponente, a restauración dos instrumentos populares, dos cal carecemos tamén dunha catalogación que sería moi importante para coñecer como foron os instrumentos antigos, tanto nos aerófonos, na gaita, como nos cordófonos, na zanfona. E isto sería importantísimo, xa digo, poder conocelos, catalogalos, porque fora do Museo de Pontevedra, que aquí se citou, pois pouco máis hai, e que non é un museo específico. Agora, dentro da Asociación de Gaiteiros, temos un museo da gaita que, bueno, pois está un pouco paliando, digamos, ese valeiro que hai, non? Pero, sobre todo, referido casi exclusivamente a gaita e algún aerófono máis como as requintas, non? Eu quixera, antes de que Oli empece-nos a deleitar ca súa sapiencia, quixera traer a colación de que realmente o que se fixo en restauración e todo eso foi sempre a nivel moi particular, os organismos oficiales estuveron moi ao marxen de todo eso, e foi pola boa vontade de algunha xente que incluso podíase considerar ao mellor un pouco tola en algún momento, de que se recuperaron cousas neste país. E quero falar dunha figura que foi don Faustino Santalices, que, digamos, como o primeiro restaurador e o primeiro recuperador e catalogador a nivel non profesional, pero sí que a súa labor foi tan importante que incidiu en que todo o que el recuperou donou na Diputación de Lugo, de aí saleu o taller que antes citaba Cristina de Luciano Pérez, el dou as plantillas ao seu avó, concretamente a Paulino, e logo a Jesús Pérez, e agora sigue Luciano coa dinastía familiar. Pero quero dicir que sin esa figura sería impensable que pensásemos en Galicia en que houvese tantos artesáns, como antes falaba Cristina, cando se fixo esa recuperación dese... Porque había unha labor previa que parteu, eu penso que en orixen, desa figura de Faustino Santalices. Quixera, en honor del ser bien nacido, citala aquí, porque penso que é unha figura primordial para entender o que ven despois. Agora, para falar xa concretamente máis dos aerófonos e, sobre todo, da gaita e da requinta, pois temos aquí a eu penso que un gran especialista, aparte de ser constructor de instrumentos actuales. Eu que sigo un pouco a súa vida, porque vivo cerca del e, bueno, coñezo desde fai moito tempo, sei que é un apasionado deste tema e ten unha boa colección, tamén unha colección particular de flautas antiguas, de gaitas antiguas, e ele nos pode, pois, un pouco falar máis profundamente de como está esta situación en Galicia, que pasos podemos dar para unha catalogación, digamos, real e que poida estar, digamos, ao servicio do público en xeral. Bueno, el nos explicará mellor todas estas cosas. Deixo a palabra. Vamos alá. Moitas gracias. Ben, vamos a ver como me goberno aquí.
Vou falar do estado das cousas, sobre todo na restauración e conservación. Teño un apontamento final sobre a catalogación, porque eu non me dedico a catalogar, pero, bueno, que é o meu punto de vista ao respecto. Sobre restauración e conservación, pois vou a contar un pouco desde a miña experiencia como me parece que está actualmente a cousa. O primeiro contacto que tiven cun instrumento antigo, como tal, e que eu fun consciente delo, foi cando empecé a miña formación no Obradoiro de Instrumentos Populares na Universidade Popular de Vigo, no ano 90, que había un pequeno museo desmantelado por cuestión dunhas obras anteriores, estaba todo apilado nun almacén. E con esa inquietud que tes da xuventude, a Antón Corral, que era o noso mestre e foi o colector de toda aquela colección, pois convencímolo para un pouco organizalo. Empezamos a sacar de caixas cousas desde zampoñas italianas feitas con fol de neumático e de madeira de eucalipto moi mal acabadas, pois hasta algunhas gaitas galegas cunha feitura moi boa, veíanse moi antigas, non sabíamos de que época eran. Antón foi recuperando, pero non había uns antecedentes históricos deses instrumentos. Pasaron polas nosas mans moitos instrumentos e fomos poñendo en vitrinas, cos datos que nos daba Antón, fomos poñendo os carteliños, e esa foi a miña primeira aproximación a un instrumento antigo. O punto de vista era museístico, é dicir, estas eran as gaitas vellas, estas eran as flautas vellas, pero non valen para tocar. Esa foi a conclusión que eu levei de ali. Me figuro que sería por como estaba o mundo da gaita naquele momento, se empezaba a tocar a gaita co piano, aquelas fantasías do Ernesto Campos, e se tocaban con orquestas, Illadoiro tocaba con grupos con instrumentos contemporáneos, gaitas, entón as gaitas se lle pedía unha cousa diferente do que daban aquelas gaitas antigas. O que pasa que o meu pensamento, de feito, teño unha anécdota con Antón, que era preguntando por uns punteiros de Santalices, de Faustino Santalices, que acabas de falar, coas virolas de marfil, uns punteiros preciosos para estar feitos nos anos 40. Faustino Santalices fecit, poñían en latín pola parte de abaixo, e en números romanos nos empezamos a contar XX, 1945, bueno, antes dos anos 50. E entón a anécdota foi que lle preguntamos a Antón, e estes punteiros, que tal suenan? Estes punteiros non valen para tocar. Non, mira, entón collía unha palleta daquelas era de Carlos Iglesias, que era o que facía as palletas ali, chantaba unha palleta moderna e daba unhas notas e sonaba como un corno. Claro, coa perspectiva que che dan os anos e os coñecementos que vas adquirindo ao largo do bagaxe dos tempos, ves que a ese punteiro lle facía falta unha palleta totalmente distinta da palleta que se estaba empregando. Non podes usar unha palleta de oboe contemporáneo nun oboe do século XVIII ou do século XVII. Pois o mesmo pasa coas gaitas. E ainda por encima non era só eso, sino que esos punteiros eran de tocar pechado. E Antón probábaos en aberto. Entón, a idea co que salíamos dali era de que eses instrumentos vellos non valían para a música de hoxe. Había un cambio de músicas e esos estaban mal feitos. A frase era que estaban mal feitos. Bueno, co tempo, pois esas ideas foron cambiando. Eu montei o meu obradoiro no ano 93 en Redondela e empezaron a pasar polo taller, ademais de clientes que compran gaitas e requintas, pois pasaban gaitas vellas e flautas vellas. Como a xente sabía que me gustaba tocar, que me gustaba facer requintas e tocar a requinta, sempre que no país aparecía unha flauta de madeira, todo o mundo lle chamaba requinta, fora do tamaño que fora. Se era unha flauta de madeira, chamaban ya requinta. E viña polo taller de Oli. Sí que me dixo fulanito que te podía interesar, entón pasaron moitas flautas polo obradoiro. E cal era o estado da cuestión en aquel tempo? A xente chegaba cun punteiro do Marreco Vello, con afinación antiga, e quería tocar co gaiteiro do lado con afinación moderna, a abrir buratos.
Nos anos 80, todos os punteiros históricos do sur de Galicia, nos anos 80 e hasta mediados dos 90, foron fusilados ou relegados a un segundo plano porque non valían para tocar, ou os que se reciclaron, pois, abertos ou furados. Teño aquí isto, que lle dou espacio. Este é o obradoiro da Universidade Popular, onde estaba o museo do que falaba. Aquí vedes fotografías colgadas ao fondo de gaitas de distintas partes, e nunha sala anexa dese tamaño un pouco máis grande era onde estaba o museo, pero non conseguín unha foto do museo. Este é o punteiro un dos punteiros, un dos grupos máis importantes de onde son eu, de Redondela, un punteiro do Marreco Vello, con temperamento antigo, dos Martas, e resulta que, se nos fixamos ben, neste burato e nestes dous, e tamén neste, están retocados. O oído trasero é inmenso comparado co original. Por que? Porque as escalas antigas daban casi un tono entre a tónica e a nota inferior, e para facer música actual hai que subir esa nota moito. Entón se rectificaban os punteiros, sobre todo abrindo buratos abaixo e reescariando. Antón tiña un método de reescariar para conseguir que un punteiro de Pontareas afinara como os modernos naquel tempo. Ese é o burato do dedo mainiño, que se ve que está moi aberto. Bueno, facíase unha laboura de reciclaxe. A xente traía unha gaita antiga, máis histórica ou menos histórica, eso en aquel momento eu non sabía catalogalo, e decía, mira, é que teño que tocar o neno apuntouse a gaita, fainos falta unha gaita, e mira, temos estas pezas en casa. Traíanche un ronco, un soplete ou un punteiro, e con eso completabas unha gaita contemporánea. Poño este exemplo esta é unha gaita de Barquín, do Baixo Miño, unha foto do ano 10, de Benito Moure. A gaita de Barquín ten un pequeno barquín debaixo do brazo dereito, e o fol é unha gaita de soplo mecánico, non se sopla. É unha gaita que se extinguiu nos anos 20 no sur da provincia de Pontevedra. É unha gaita que está contextualizada, é dicir, solo se tocaba no concello de Tomiño, bueno, hai algún vestixio hacia a zona de Tui e algún vestixio hacia a zona da Guarda, e por arriba hasta Gondomar, pero ven sendo o concello de Tomiño e parroquias limítrofes. Pero que en esa zona había moita cantidade de gaitas, con moi boa feitura, virolas de marfil, chaves no punteiro, barquíns moi sofisticados. Era unha gaita moi sofisticada. Por culpa do que nos chamamos gaita galega, que é o que tocamos hoxe, e máis, por culpa da visita que fixeron os gaiteiros de Soutelo a tocar as festas da Guarda no ano 27, deixáronse de tocar hai fecha de morte desta gaita. E entón, esta foto seguinte, facendo o traballo de investigación, vedes o gaiteiro que ten unha buxa moi grande no ronco. Non sei se vos fixades este cepo, esta buxa que ten aquí, da que sale o ronco, é moi grande. Esa é unha gaita de Barquín. Esta gaita foi unha das gaitas que medimos, porque están todas as pezas, incluso o Barquín. Pero, a partir dos anos 20, e durante todos os anos 40, 50, 60, hasta que se extinguiu o grupo Os Portos de Tebra, pois tocaron en charangas con gaita galega, que en realidad eran as pezas da gaita de Barquín recicladas. Entón, había unha laboura de reciclaxe. Basicamente, hasta, eu creo que o punto de inflexión, polo menos visual, máis grande, en cambiar ese modo de pensar. Primeiro, nos constructores, pero tamén nos músicos, de que os instrumentos vellos sí que valen. Eu creo que é o disco de Pablo Carpintero, do ano 90, a finales dos 90. Pablo Carpintero ten unha moi boa colección de instrumentos populares, moi boa colección de gaitas antigas, particulares. É dicir, calquera que quera visitarlo pode visitar esa colección, porque é unha persona asequible, a xente que hai aquí, hai moita xente que sei que visitou a súa colección. E, ademais, el fai traballos de carácter didáctico, conferencias, mostrando os instrumentos e tocando con eles. Pois eu creo que foi a figura de Pablo Carpintero e ese traballo o que cambiou un pouco o pensamento.
E, bueno, eu creo que a rebufo del, moita xente, pois démonos conta de moitas cousas. Ou igual xa nos viñamos dando conta de cousas antes, pero creo que foi un revulsivo importante. Vale. Nos instrumentos de música culta, porque, no taller non só me chegan instrumentos populares, me chegan, ademais, eu como fago requintas, co tema de facer requintas, fago réplicas de traversos, restauro traversos, entón pasan moitas flautas, eu chamolle cultas para diferenciar as populares, gaitas, ou flautas traveseiras de madeira, bueno, música culta. E vexo que tamén hai moita, en esos instrumentos, houve moita labor de reciclaxe, o mesmo que facíamos nos anos 80 e 90 coas gaitas, pois levaron facendo desde os flautistas, desde a época do Teter, ou antes. Este é un exemplo dun, bueno, é o esquema dun traverso barroco do Museo de La Haya, e vemos que ten uns buratos punteados, un burato punteado, eso quer dicir que é un burato que está pola parte de atrás da flauta, vedes aquí, este circuliño de aquí, e ten un negro. Este negro é a embocadura original, máis pequeniña, é unha embocadura barroca, e que está a distancia que, para ter un diapasón por debaixo de 420, máis baixo que 420. E aquí temos un burato posterior, feito por quen heredou esa flauta ou quen cambiou de orquesta e estaba con outro diapasón diferente, fixo un furado e reestruturou todo, é dicir, tapou este furado negro, tapouno, deulle a volta a flauta e fixo un furado polo outro lado a distancia tonal que lle facía falta. Moveu o tapón interior e entón conseguía afinar o instrumento. Igual que eso, facendo un día unha... Aí está. Un día se me presentou a posibilidade de medir as chirimías, famosas chirimías da Catedral de Santiago de Compostela. Entón, eu pensaba en música incluso anterior ao barroco, incluso debía ser do Renacimiento aquelo incluso. E cando vexo esta chirimía, que é unha réplica, entre comillas, do século XX, e vexo que tocan con un fagot moderno, é dicir, está tocando un fagot do século XX con dúas chirimías do século XX, e os músicos da banda municipal con as palletas do oboe contemporáneo. E afina, bueno, tamén a marcha das chirimías ten un ámbito dunha octava e non ten moitos problemas de afinación, non? Entón, vexo que tamén leendo a Castro San Pedro, falando precisamente da marcha das chirimías da catedral, el, na finales do século XIX, el publicou o cancioneiro, creo que no ano 7, entre o 7 e o 10, non sei en que ano foi, non sabes. O 10, que ganou o concurso de San Fernando. Bueno, cerca do ano 10 acabou de compilalo, é dicir, as anotacións son anteriores. E el dice que, bueno, fala das marchas de chirimías da Catedral de Lugo, da marcha de chirimías da Catedral de Mondoñedo, unha de Mondoñedo, Lugo, bueno, fala de varias catedrales que había, que xa non se tocaban ou que algunhas se tocaban, e fala de Santiago. E de Santiago dice, inda que os bombardinos, aunque los bombardinos e outros instrumentos hicieron de las suyas, e... bueno, acabando con la tradición. Bueno, non sei exactamente a frase, non a teño memorizada. A ver se conseguimos recuperar isto. Me figuro que isto sería a recuperación posterior ás frases de Castro San Pedro. É dicir, en tempo de Castro San Pedro, no ano 10, estaría... É dicir, non saldría con chirimías a marcha de chirimías. Entón, para decir que hai pouca fiabilidade histórica nos instrumentos que moitas veces consideramos como históricos no país. Bien. Cando pasan instrumentos polo taller, con que nos topamos? Que é o que aparece. Entón, vou poñer uns poucos exemplos do que pasa polo taller. Despois, na roda de preguntas, como hai moitos artesáns, tamén podedes dar a opinión do que topachedes, porque isto é un misterio. Normalmente, as madeiras veñen deshidratadas
Deshidratadas, porque non sei como se di cando un instrumento non está aceitado. Deshidratado é falto de agua, cando está falto de aceite, como se dice? Desoleadas. Non digo porque a madeira estáse deshidratando sempre, porque vai se secando, vai perdendo hidratación. Ainda que, bueno, ten a do ambiente, que aquí hai bastante humedade no ambiente, pero normalmente os instrumentos de vento tratámoslos con aceite para que non se deteriore e para que a saliva non os perjudique. Entón, un dos principais problemas que topamos é que están totalmente deshidratados. Nun ronco dunha gaita como este, bueno, xa se lleve o color que ten o buxo, é moi vello, estuvo metido nunha lareira en Vilalba moitos anos. Nos roncos das gaitas non é tan problemático, pero nos sopletes, nas buxas e, sobre todo, nas frautas, ti se colles un instrumento que leva 100 anos, 150 anos, ou ainda que sean 40 anos, sin tocarse, e te pos unha mañá a tocar nel, o día seguinte non tes instrumento. Entón, un dos problemas principais que topamos, deshidratación. Bueno, e fendas que bichedes que tiña, non sei como se volve para atrás. Pode ver? Aí está. E vedes que ten unhas fendas nos espigos, nas espigos femias. Aí está. máis fendas, este é un punteiro de Basilio Carril, é o mesmo, ese mesmo, a altura do lá, ten un racho moi grande, torceduras, aí vedes a copa de abaixo, na foto igual non se aprecia tanto, pero en directo fai un ángulo terrible. Falta de roturas, este é unha flauta moi curiosa que apareceu nun anticuario, nunha feira de antigüedades en Sarria, no medio dun montón de paus e un cacho dun corro de marfil, pois había esta flauta toda de marfil. E vedes aquí que ten unha rotura, ademais de que lle falta aquí a chave. Falta de elementos, o material, aquí falta llanela neste caso, pero a veces falta un espigo, falta unha mesa. Restauracións antiguas. Esta é unha flauta Monzani de principios do XIX e vedes estes puntiños que ten aquí. E aquí. É dicir, esos puntiños son... A peza tuvo unha fenda, como vimos antes, e o coseron, literalmente, con pasadores de metal. Pasa que esta é unha restauración da época. O músico que tocou esta flauta, é dicir, ten a pátina que ten encima da fenda, que se corresponde co resto da flauta, coa antigüedade que ten, e se ve que fendeu no seu orixen, e o músico remendou, ou un luthier, remendou na época. Hai moitas reparacións que non están tan ben feitas como esta, das cousas que chegan. Furados retocados, igual que víamos antes no burato de Marta, en este caso, pois, non sei se cunha navalla ou coas chaves do coche, pero se ven unhas estrías, vamos, está moi deteriorado. Tamén un ouvido sonoro reventado, porque tamén a parede do punteiro era moi fina. E, por exemplo, este punteiro, ten a curiosidade, pasa que non teño a fotografía lateral, que ten 4 ouvidos. Ten un detrás e outro día, bueno, é dicir, dous aos lados e un detrás e outro diante aquí abaixo. Me parece que foi para subir o tono precisamente das notas de abaixo, que se lle ampliaron os ouvidos sonoros. Flautas, hai moito problema de falta de chaves ou chaves rotas, como vemos neste caso. Bueno, hasta ahora, que facíamos? Fixemos animaladas moi grandes. Ainda se fan, porque o cliente manda. Ten a razón, eu a isto quero ponerlle un... Quero subir esta nota a narices, pero mira que... Non, eu esta nota está desafinada, quero afinar esta nota. E ti abres esa nota e afinas esa nota e desafinas todo o resto. Consigues unha escala temperada dunha maneira determinada, pero descompensas o resto do instrumento. O instrumento non está feito para eso, pero o cliente sempre ten a razón. O caso da requinta, da ulla, eu creo que, desde a miña experiencia como artesán e facendo esta afirmación que acabo de facer agora, eu creo que o nacemento da requinta da ulla vende aí. Oye, García, esta flauta quero que me dé a escala da gaita para tocar coas gaitas.
e retocas, e con esta digitación e retocan a flauta. E consígueno, porque hai un género, que é o género da requinta da ulla, unha maneira de tocar, que sona bonito, ademais. E ademais, só sona bonito con esas gaitas e esas requintas. Conseguírono, pero a flauta queda atrofiada no registro grave. Na octava e media que lle falta por abaixo está totalmente descompensada. Pero para os requinteiros da ulla non importa, non fai falta, esas notas non fan falta. Eu cando aprendín a facer as chaves primeiras, as primeiras chaves, claro, Antón Corral era constructor de gaitas, non era constructor de flautas, de mecánica non facía nada. Facíamos as chaves en madeira, que eso só se lle ocurriu a que asou a manteca, e con muelles en espiral feitos con corda de piano. Ese tipo de chaves levaba inventado desde finales do Renacemento. Entón, bueno, hubo que ir a eso e mirar os instrumentos vellos e ver como se terían que poñer as chaves das requintas. A día de hoxe, o que os constructores de requintas usamos muelles de fleje, chaves de metal, sobre molduras de madeira ou molduras de metal, calquera dos dous sistemas, o sistema continental ou o sistema británico, das illas británicas. Pero eu me acordo dunha flauta que restaurei, eso fai 25 anos, da primeira, que unha chave que había que poner un muelle, fixei un muelle con corda de piano, entón era unha flauta francesa preciosa, e cada vez que vexo esa flauta se me dan arrepios polo corpo. Pero como pude facer esta animalada? Con un muelle é dicir, a flauta funcionaba e tocaba, pero era unha reconstrucción totalmente anacrónica, que non se correspondía co período, nin se correspondía coa actualidade. Ese tipo de muelle non ten sentido nun instrumento para tocar. O que sí que eu creo que facemos ben é o tema de rehidratar, é dicir, de aceitar as flautas ou gaitas, un instrumento antigo. O primeiro que facemos cando nos lo traen e o cliente quere tocar con eles, unha vez que o convences para que o toque nas escalas orixinais e co repertorio apropiado do instrumento, aceitámolo. Eu aceito con aceite de almendras, porque almendras doces, porque é o que recomendaba moita xente. Falando con traversistas, cheguei á conclusión de que teñen razón. O que toca o traverso e bota aceite de amêndoas, ten que botar cada semana aceite de amêndoas. É tan lixeiro o aceite que, si, a madeira o chupa, pero enseguida o perde. E os traversistas barrocos usan aceite de liñaza, de liño. É un lío para nós, é moi pegañento, moi pouco estético para vender un instrumento con aceite de liño. A eles funciona e valles moi ben. O ideal, vender un instrumento é que o instrumentista lle bote aceite de coche, se quere, cada un. Que vale perfectamente. Non é risa, hai xente que usa aceites minerais e din que van moito mellor que o liñaza. Hai xente que usa tamén aceite de oliva, para acabas cheirando as sardiñas aos 2 minutos, escapache a xente porque enrancia moito. Bueno, aceitado. Entón, por exemplo, eu teño unha colección de flautas, pero eu non toco cos flautas da miña colección, non toco, polos motivos que fundando. Entón, o que fago é facer réplicas, era o que dicía Cristina antes. Aconsello tocar en réplicas, incluso nas gaitas tamén. Aforras moitos problemas e vas a chegar a un sonido máis parecido ao original, que un instrumento que estuvo tanto tempo deshidratado e seguramente deformado. Como facemos as réplicas? A grosso modo e dando 4 pinceladas. Despois, se queredes algunha cosa máis concreta, o primeiro é medir os calibres internos. Se a peza non está bombada, non se deformou no interior, uso bolas de aceiro. Vou metendo, vedes, unha caixinha de bolas de aceiro, tan calibradas de medio milímetro, vou metendo no interior do tubo sonoro. Teño unha galga
que este é un ferro cun imán, e teño un tope cun pasador e vou medindo hasta onde entra a bola. Despois restolle a mitade da bola, porque o diámetro é o diámetro da bola, e temos o diámetro que é o que hai chegar. Se a peza está abombada, está moi abombada, o que facemos é máis complicado. Usamos o método dos palillos. Non sei o que usan os demais. É un pau con un palillo tamén, con unha medida determinada. Botámolo ao longo, tamén poñemos o tope, medimos hasta onde se mete, sacámolo, girámolo 90 grados e volvemos a meter e vemos hasta onde se mete. E entón temos dúas tablas, depois hallamos unha media e temos un escariador aproximado, é dicir, exacto. Ante un tubo deformado nunca podemos ter o calibre exacto. Cantas máis medidas teñamos, máis nos vamos aproximar ao original. Eu, con gaitas, con instrumentos que teñen un ámbito dunha octava, non hai maior problema nos cambios de conicidade que tomar cotas de medio milímetro é máis que suficiente. Incluso aí, Pablo Carpintero está tomando as cotas de milímetro en milímetro e salen moi aproximados os escariadores. En instrumentos máis complicados, como os oboes e os traversos, nos cuales temos que traballar 3 octavas compensadas, afectan moito máis as variacións do calibre interno. E entón, cantas máis cotas teñamos, mellor. O señor Beaudin, que é un gran pintor de planos de flauta canadiano, toma cotas cada décima de milímetro. Non sei exactamente que medidor ten, de décima en décima para. Cando reproduzco algún destes planos, botamos Alberto Pires, que me axuda a min a pintar os planos en AutoCAD. A veces pasamos para pintar un plano dun escariador unha tarde inteira, porque o número de cotas, sobre todo se tes dúas cotas, é dicir, un eixo X e un Y, hai veces que a cousa se fai moi complicada. Bueno, unha vez que temos medido o escariador, normalmente para facer unha gaita, os escariadores que usamos eran de media caña, polo menos cos que aprendín eu a facer. Un escariador de media caña é un cono de aceiro con todo o perfil interior do instrumento musical, do punteiro ou da flauta, recortado a mitad, afilado polos bordes, para que funcione como unha fila lápices, para que facémolos virar dentro do taco de madeira e vamos conseguindo o cono. Que pasa? Cando te dedicas a facer unha gaita, como gaitas de do, que faz 5.000, pois sí que che merece a pena a inversión de facer un escariador deste tipo. Ahora, se te dedicas a facer réplicas, e sobre todo, como nos dedicamos a algúns, que é facer réplicas por hobby, porque este tipo de instrumento non ten mercado, non lle vas a sacar nunca o rendimiento económico. Entonces, bueno, fixe moitas probas e ao final o que fago é sobre, estes son almas de discos de cortar pedra, das graniteiras e das marmoleiras. Estes son de aceiro templado, estes son de 3,5 milímetros, hainos de 4, hainos de 6, según para facer un fagot é mellor usar un de 5 ou 6, porque senón é un escariador moi grande e moi ancho e quedache moi finiño, entón empezas a clavar e dache moita guerra. Pero, bueno, para facer traversos, oboes e gaitas e requintas, o que fago é, unha vez que as mido, as dibuixamos en AutoCAD, as levamos a unha empresa que se dedican a corte por auga, porque xa probamos o láser, probamos o plasma, probamos distintos tipos de corte, pero con calor sempre nos deforman os escariadores, sobre todo nos punteiros, que son tan estreitos na punta, con calor se liberan unhas tensións que nos fan xirar as puntas, fan o torcer. Entonces, con auga a presión conseguimos unha aproximación moi boa, sempre traballamos sobre décima e media por encima, para despois asustar. E aí está, aí estou asustando dunha requinta, despois a golpe de lisa e esmeril, e medindo e comprobando, sempre sobre un taco vaciado, volvemos a meter as bolas de aceiro e vemos que nos
que chega, que come a parede nos mesmos sitios que o original. E así conseguimos o calibre interno da réplica. Bueno, despois están os procesos normais, pois que vexo que hai moitos artesáns na sala, entonces isto igual é perogrullo, pero para xente que non se dedica á construcción de instrumentos, pois despois están os procesos, pois a madeira, unha vez que está redondeada, hai que furala con brocas. Esta é unha broca helicoidal, pero tamén usamos brocas de aire comprimido, que van evacuando a viruta unha vez que fan o furado, o torneado da peza entre puntos, coas formas que faga falta, o acabado e o pulido. Eu normalmente non utilizo barnices nos instrumentos de vento. Aceito sempre, pero despois do acabado probei con distintos tipos de cera, me gustan os acabados a cera. Ahora últimamente estou usando un acabado con cera de carnauba, un pouco de goma laca diluído e aceite. E, bueno, estou contento co acabado que dá. Pero, bueno, cada maestrillo ten o seu librillo e se probará moitas cousas. Non me gusta a goma laca, porque o vexo moi artificial, descónchase moito, e, bueno, que non me gusta, que para gustos. Aí estou furando unha boquilla dunha requinta. Este é o furado da embocadura. Aí xa están furados os buratos tonais, e esta é unha das cousas máis importantes e que non nos enseñan aos constructores de gaitas de hoxendía, que é o que lle chaman os ingleses o undercutting, undercutting, non sei. Que, como pasan polas mans, pasan moitas flautas polo taller. Chegou un momento que eu non paraba de ver que todos os buratos das flautas, todos, non son cilíndricos. Son circulares ou ovalados, pero eso depende do instrumento, pero despois, entre a madeira, aí está, mira, entre a parede da madeira e o furo interior, este é un corte da flauta, non? É dicir, esta peza que tedes aquí, este burato e este burato. Védelo. Bueno, esta é a parte externa e esta é a parte interna, o que non vemos. Aquí onde están os puntos é a parte que non vemos. E vedes que é como un cono, non ves? Aquí en esta peza se ve moito mellor. Bueno, según como labremos os buratos, hacia arriba, hacia abaixo, hacia o este ou hacia o oeste, pois vamos a influir en notas dunha seguinte octava ou en tranquillas. Bueno, para os que non sean gaiteiros, nos chamámonlle tranquillas a crossfinger, as disitacións de dedos cruzados que fala outra xente. Que son as posturas que nos suelen dar as medias notas ou os armónicos do terceiro rexistro. Pois, según como manipulemos os buratos en esas direccións, hacia a embocadura, hacia o pé, hacia a dereita ou hacia a izquierda do tocador, pois vamos a influir nas diferentes octavas e nos diferentes armónicos que dé a flauta. Ademais, a medida que os instrumentos van sendo máis modernos, claro, esta foto que vedes é un traverso barroco, pero a medida que nos achegamos aos instrumentos actuais, utilízase menos vemos que os instrumentos teñen menos esas caídas. Esas caídas favorecen os armónicos. Son instrumentos que teñen pouco volumen, son instrumentos para tocar con claves, para tocar en iglesias, é dicir, son máis recollidos, pero son máis ricos en armónicos. Esa suavidade dos cantos dentro enfatiza os armónicos e fai como que empasten millor, que sonen millor. Non sei explicar o motivo, pero pasa eso. Nos aprendimos, falo por min e por xente que aprendeu no mesmo sitio que a min que hai por aquí, que os punteiros das gaitas furámonos perpendiculares ao eixo e xa está, non se lle toca máis, se lle quita a barba do borde, pero non se traballa en nada hacia arriba ou hacia baixo. Sacando a nota que nos vai a influir na terceira menor, que a veces a usamos un pouco, pero
non lle tocamos nada. A xente agora que está facendo, entre comillas, método expandido na gaita, para que non sepa, o método expandido, pois é xente que nos conservatorios agora está quere elevar o rango da gaita, como se non estuvera bastante alto o rango da gaita, como está. E entonces, con punteiros de artesáns como a Servidor e outros que están por aquí, consiguen 3 octavas. Eu vendo un punteiro que dá unha octava e unha terceira. Eso é o que dá un punteiro galego. Pero esta xente consigue que ese mismo punteiro, con manipulacións pequenas, dé o registro de 3 octavas cromáticas. Perde o carácter o carácter da gaita e non vale nin para tocar cun piano. É dicir, o piano taparía esa gaita. É unha cousa etérea para tocar el solo. Nos vamos ao Renacimiento outra vez. Entón, queren darlle unha categoría de instrumento moderno e actual no conservatorio e teñen un instrumento que no Renacimiento se reían, un consor de flautas renacentistas se ríen da gaita expandida. Pero, bueno, son camiños. Hai xente que está, o Paulo González, agora fixe un prototipo, creo que en colaboración contigo, non? E, bueno, está conseguindo cousas. Pero, bueno, usar os punteiros que facemos nos para facer esta música, eu creo que é capar o instrumento. Despois nas preguntas nos das a túa opinión, que sabes do tema. Ben, esta foto xa vimos, ou parecida. Bueno, esta foto a puxen aí porque isto vai despois. Bueno, hasta aquí como vexo a cuestión desde o meu punto de meu obradoiro de construcción de instrumentos, de cara ao público, o que vai pasando nos últimos 25 anos, o que foi pasando polo obradoiro. O meu pensamento, a miña idea, é que o que dicíamos antes, que hai que tocar con réplicas ou con instrumentos modernos, porque senón vamos a acabar estropeando os antigos. E os antigos usalos para investigar, para sacar medidas, sí, non quita que teñas que facelo sonar para sacar conclusións, pero non é un instrumento para estar ao 100% tocando, como estamos tocando outro instrumento, porque eu creo que vamos a acabar con eles. E despois hai que facerlle caso, é dicir, facede o que vos digo e non o que eu fago. Hai que facerlle caso ás recomendacións do CIMO que di Cristina, que ven sendo nesa línea tamén, creo. Ben, isto en canto a restauración e conservación. Despois, en canto a catalogación, eu non me vexo moi... Eu non estudiei. Como lle digo a miña nai, eu son de artes aplicadas, non son ni de ciencias ni de letras. Pero teño inquietude e, bueno, me gusta participar nestes foros e dar a opinión desde a miña humilde experiencia. En canto a catalogación, non sei moito, pero me gustaría que as cousas foran dunha maneira determinada, en algúns puntos. Entón, teño unha anotación que nos, os músicos tradicionais, cando traemos unha flauta traveseira ao taller de Oli, sempre o primeiro que se di cando me chama é: mira, teño unha requinta, equivalente, unha requinta non é equivalente a flauta traveseira de madeira. Unha requinta é unha talla de flauta traveseira de madeira, unha medida. É unha flauta que anda alrededor dos 45-50 centímetros. Está entre sol e fa. As da ulla, fa sostenido. Pero, entón, decimos, está entre sol e fa. Isto que estou dicindo a vos, e vos como gaiteiros, que hai aquí un 50%, un 40% de gaiteiros, músicos tradicionais, me entendedes perfectamente, pero esta xente que é culta leva unha idea equivocada do que é, porque dice, carai, 50 centímetros, eso é mi bemol. É dicir, nos vamos aos museos e nos vamos... Entón, estamos moi equivocados en como lle chamamos as flautas.
Estas flautas son o que nós chamaríamos flautas de fa. As dúas de arriba son dúas requintas da ulla. A de arriba de todo debe ser das máis antigas, porque é a única que topei que ten o pé da chave, o apoio da chave de madeira. Esta ahora mismo está no taller para ser restaurada. Esta tamén é de García de Riobó, esta é da miña propiedade, está feita nos anos 40, mediados dos anos 40. E estas dúas de abaixo, esta é unha flauta francesa, do constructor Martin, que é o mesmo esquema, o seu barrilete, a súa chave sobre pés de metal, e esta é unha flauta inglesa. A flauta inglesa leva o pé. Puxen estas 4 porque esta ten o pé, ou decir, o pé da chave de madeira como esta, e esta ten o pé de metal como esta. Bueno, vas ás coleccións dos museos e esas flautas, polo menos as de abaixo, ou se teñen que catalogar a nosa requinta, son flautas de mi bemol. Simplemente unha aclaración pos músicos tradicionais. Nós temos unha denominación tradicional que os 6 furos tapados nos dan a tonalidade da flauta e a octava que repetimos e decimos que a flauta está nesa tonalidade, pero non é verdade, porque a flauta de do con 6 buratos tapados dá re. Se a flauta de do con 6 buratos tapados dá re, dá un re, esa flauta está, e dicimos que está en do, esta flauta, se está en fa, con 6 buratos tapados, o tono que dá é mi bemol. É un tono por debaixo. Como un instrumento transpositor, por norma xeral, eu para explicarlle a xente, a mí costoume entendelo, como músico tradicional. A norma xeral é faz a postura de do e a nota que te dé da tonalidade da flauta. Entonces, igual que nun clarinete damos o do, se sona si bemol está en si bemol, se sona mi bemol está en mi bemol, se sona do está en do. Pois isto é exactamente o mesmo. Bueno, isto é para explicarlo. Isto é unha gama de flautas inglesas da miña colección. Isto é unha do octava, estaría para nós en re, para xente culta en do, e esta sería unha octava, é dicir, esta de arriba sería unha octava desta. Esta sería equivalente pois a flauta traveseira de concerto ou traverso habitual. Os ingleses teñen superado este problema xa fai moitos anos nas catalogacións poñéndolle un número ás flautas. Esta é unha flauta de terceira, para nós estaría en fa, para outros está en mi bemol, pero é unha flauta de terceira, xa está, non danos igual como lle chamemos. Esta é unha de cuarta, para nós estaría en sol, para eles estarían en fa, e esta é unha de octava, para nós en re, para eles en do, un flautín. Ben, o apuntamento este de catalogación, aí está. Este é o catálogo de flautas, unha referencia do catálogo de flautas do Museo de Instrumentos Antigos de Edimburgo, en Escocia. E aí vedes que arriba, esta é unha flauta das que nos chamaríamos en fa, e aí pon arriba F-flute, que é o nome tradicional para nós, ou eles chaman a nomenclatura inglesa. E despois a nominal pitch, que sería o que eles chamarían terminología orquestal, orchestral terminology. E entón, bueno, simplemente facer este apuntamento sobre catalogación. É o único aporte que podo dar, se se toma, decir que estou totalmente de acordo cos de Edimburgo e que a ver se aquí se generaliza. Aquí vos puxen esta foto porque antes sobre os acabados esta é unha reproducción dunha gaita do Marreco de Pontareas que fixen fai moitos anos e era para completar unha gaita da cual tiñamos o punteiro, era un punteiro histórico, un soplete e unhas buxas. Entón, hubo que facer o ronco. Conseguimos un modelo, fíxose o modelo completo, pero non casaba moito co resto da gaita. E entonces, investigando, vin que vos fixachedes antes, por exemplo, isto de aquí, isto é buxo. Mira. Esas flautas son todas de buxo. Esta pequeniña é de buxo igual que as outras. Eso non está oscuro pola edad
Eso é unha técnica da época, usábase moito no barroco, eu me figuro que sería para igualar os tonos do buxo. Ou, pois, non sei, porque lle daría máis categoría ao instrumento, esos expertos son os que nos teñen que dicir cal é o motivo, pero hai un porcentaxe moi alto de flautas. Estas flautas xa son clásicas, estas flautas son dos primeiros 20 anos do século XIX, pero os traversos anteriores ainda é moito máis a cantidad de instrumentos que non son tinguidos, porque non están tinguidos, están embellecidos, aceleraronlle o proceso de embellecemento. Como? Con ácido nítrico. Entonces, vedes esta gaita, é unha gaita que ahora mesmo ten 12 anos, pero xa leva así desde que a fixen. Eu non sabía cal era a técnica do ácido nítrico. Simplemente me dixeron, eso faise con ácido nítrico. Claro, arrisguei a miña vida, porque pude quedar sin mitocondrias. Eso xa é o primeiro que che dicen, podes quedar sin mitocondrias. Que a ver como escollo ácido nítrico as mitocondrias con pequenas que son. Que fixen eu? Pois nada, puxen unha mascarilla, salín ao xardín, collín un cántaro de cerámica porque os outros mos comía, botei un cuarto de litro de ácido nítrico, metín a peza e funlle a dar co pincel. Claro, tiven que coller 12 pinceles, porque na segunda pasada quedaba sin pincel. E entón, cando veía que collía unha cosa de 80, 90 anos, que era o que tiña outro punteiro, e 80, caldeiro de agua e enfriálo. Hai que matarlle o ácido. Claro, é un peligro, non o recomendo. É moi peligroso. Despois entereime como fan os constructores de traversos. Pero claro, isto apréndese co tempo. Eu digo agora para os artesáns que o querades facer para que non o fagades así a primeira, que hai que facelo con cabeciña. E entón, eles o que fan é collen unha campana ou un chisme hermético, tens que ter unha boa aspiración e entrar con escafandra, con mascarilla, ou se non facelo no exterior. O problema é non respirar os vapores do ácido nítrico, porque son moi peligrosos. Que faz? Moi pouca cantidad de ácido nítrico, un pouquiño, a peza ao lado e unha campana que os cubra os dous. Colles unhas virutas de ferro, unhas limaduras de ferro, bótalo no ácido nítrico e pousa a campana. Entón, empezas a ver que sale un fume con calaveras, que é o que vai embellecendo o buxo, que se o respiras ti vai embellecendo os pulmóns, embelleceche todo e acaba contigo. Bueno, para que non teñades que facer esa proba, aí está. Estas gaitas son as reproduccións que fixemos das gaitas de Stas, pois as dúas partes superiores do ronco tamén están embellecidas con un produto alemán soluble en agua que se pode comer en el, que non ten ningún problema ningún. Chámanlle para facer Steinert buxo manchado, non sei, en alemán, e, bueno, que é moito máis sano que o ácido nítrico. Ben, isto é a cabeza da última reproducción que fixen. As fotos que fun pasando pola serie son da requinta da Avelino Marta, unha réplica que fixen para un rapaz de Lugo, que é profesor de requinta e quería tocar cunha requinta histórica. Ese é o instrumento completo, está sin embellecer, está en buxo natural. E xa está. E non sei se andamos ben de tempo. Sí, pasámonos. Ui, ves, traio calculado. Pois nada, con isto é un biscoito, se tedes alguna pregunta, ou se non facemos unha rolda de preguntas. E espero que non fora moi pesado. Sí. Dase 5 minutitos. Sí. De distensión? Sí. 5 minutiños.